cançó dirige, tamén escribe. De feito, a obra é súa. Ah, sí, vale. Imos cos seguintes. Ah, sí, gracias ao plurilingüismo na Consellería, agora nos, o alumnado de sexto de primaria, imos interpretar unha persoinha en inglés titulada White Christmas. Un aplauso para nós! I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. Just like the ones I used to know, where the trees